Bueno, pois nada, se me podes explicar en que consiste a tradición do famoso queique de Órdenes. Bueno, o queique é unha masa de ouro pastel típico daqui do pueblo, xa fomos cerca de 100 anos que está elaborando, e nada, é unha masa algo similar ao brioche, que está feita a base de fariña, huevos, leite, mantequilla, agua, sal, azúcar, nada máis. Ten dúas fermentacións, despois está feito con unhas pasas e realmente o importante é a materia prima. Se a materia prima é boa, o queique é toda a calidad. Despois é unha tradición que se está perdendo pouco a pouco, inda que, bueno, a xente como un pueblo de paso sempre suele parar a compralo, recordando pois os seus avós, os seus pais, e a tradición que antiguamente pois pasa. Despois nada moito máis que falar. Hai xente que di que non é o mismo, que non é tal, pero claro, a elaboración sigue se facendo como facía a miña abuela, aquela. O que pasa que, bueno, claro, as materias primas de antes, a leite viña da casa da vaca da señora, a leite traía moitísima máis materia grasa, as natas eran de outra maneira, hoxe en día, claro, está todo moi regulado, moi controlado, entonces, despois a elaboración é a de sempre, a de toda a vida. E hai moita xente que elabore o queique actualmente en Ordes? Actualmente, perder o só facemos nós, mais o restaurante. Antiguamente facía o Juanito, o famoso cafeteiro do Juanito, todo eso, pero claro, eso como todo, pois as tradicións quizás vais a perder un poquinho co tempo. Ainda non a pena, pero é o que sucede. Pero a xente continúa comprando... Sí, continúa comprando, continúa elaborando todos os días, é algo que ten bastante aceptación, a verdade. E disme que é típico de Ordes, non? Sí, nada máis a forma que ten ben debido ao mole, non? Cando se fai eso. Despois greñase todo iso pola forza da fariña, que son fariñas de moitísima forza, e entonces a hora de tal, pois greña, abre... Bueno,